Este foi o son que se espallou hoxe polos concellos de Pontevedra, Poio e Marín. Os hostaleiros volveron a saír á rúa para manifestar a súa oposición ás medidas anti-Covid implantadas e para exixir máis axudas para o sector. Non é xusto o que nos están facendo, non nos deixan traballar como de verdade necesitamos. A Xunta de Galicia anunciou onte o plan de desescalada para este sector. En Pontevedra, Poio e Marín, os locais poderán abrir as súas terrazas ao 50% da súa capacidade ata as 5 da tarde e cunha agrupación máxima de 4 persoas. Unhas medidas que foron valoradas así hoxe polos hostaleiros. Inviables, así no se puede abrir, es imposible. Inútiles, son medidas inútiles porque non aportan nada al problema sangrante de la hostelería. Era o que nos faltaba xa para rematarnos, totalmente. É imposible traballar, imposible manter os postos de traballo, o sea, vámonos todos a pique así. Pensar que estamos en inverno, a partir de hoxe ou mañán empeza a chover toda a semana, é imposible traballar así. Outra cosa que tampouco encontramos que non ten ningún tipo de sentido que podamos solamente abrir os locales hasta as 5 da tarde, que ás 5 da tarde hasta que pechar. Parece que os contagios se producen solo por as tardes, por as mañanas non hai contagios. É un sinsentido que non comprendemos. Con estas medidas sobre a mesa e coa súa entrada en vigor esta fin de semana, a pregunta é clave. Ides abrir as portas? Non, definitivamente non. Insostenible económicamente abrir así, unha maneira tamén de protestar, o sea, non todos tamén, no meu caso, traballamos máis cara a tarde, cas comidas e as cenas, é imposible, inviable. Pues no, y nosotros en la asociación estamos todos por no abrir, nosotros no vamos a abrir porque es que es inviable, no llegas a cubrir gastos con esas restricciones. Mejor estar cerrado e non estar a esa condizioni, porque son condizioni que non te permiten absolutamente ni de sobrevivir ni de trabajar. Os hostaleiros téñeno claro, abrir coas restriccións marcadas pola Xunta de Galicia non é rendible. Por iso, a grande parte deles tomaron a decisión de manter pechadas as portas dos seus locais ata que as administracións entendan que eles non son o problema.